Ola, señoras e señores, moi boas noites. Un placer, como sempre, estar estes minutos acompañándoos nesta xornada de venres. Ao longo dos 22 minutos, como dicíamos, vamos repasar a actualidade municipal e comezamos en clave de obras, porque grazas aos fondos AGADER, neste caso o Concello das Pontes vai asumir a mellora de 2 camiños nas parroquias da Parral e de San Pedro de Ume. O Concello das Pontes vai executar con cargo o plan de mellora de camiños rurais de AGADER os traballos de recuperación de varios viarios municipais situados nas parroquias de San Pedro do Eume e o Aparral. O proxecto conta cunha inversión de 120.413 euros e afectará a varios tramos dos camiños de Pumar, Fragachá e Sexe. Dúas vías que conectan os núcleos rurais coas principais estradas do termo municipal e que presentan na actualidade un estado de conservación deteriorado con fochancas, irregularidades e pedva de firme. A intervención permitirá mellorar a seguridade viaria, optimizar a accesibilidade e garantir unhas condicións de circulación máis axeitadas para a veciñanza e tamén incluirán dende a limpeza de cunetas e roza de vegetación ata a reparación de deterioros mediante aglomerado asfáltico en frío, así como a regularización de zonas danadas. A semade executarase unha nova capa de rodaxe con mestura bituminosa en quente e vaise proceder á mellora da señalización horizontal e vertical. Seguimos, imos agora ata, neste caso, a Concellería de Benestar Social, porque o vindeiro luns temos nova edición de Espazo en Familia. Cambian nesta ocasión a proposta, porque se vai desenvolver en horario de mañá, iso sí, protagonizada pola psicóloga Jéssica Buza. O vindeiro luns o programa educativo Espazo en Familia afronta unha nova sesión formativa. Nesta ocasión, a proposta da Concellería de Benestar Social leva por título Quen educa na diversidade entende a diferenza. Unha sesión que vai estar impartida pola psicóloga Jéssica Buza, en a que dende unha perspectiva psicolóxica e práctica abordaránse técnicas e ferramentas para axudar a construir na infancia a maneira de entender e convivir coa diversidade. Na sesión que se vai desenvolver en horario de 10:30 a 12:30 na aula polivalente da Casa do Peso, abordaránse o papel da familia na transmisión de valores, a aparición de prexuizos e a importancia da empatía e da inclusión no desenvolvemento infantil. Ademais, realizaránse pequenas dinámicas para pensar en grupo e compartir experiencias. A sesión é de entrada libre, pero é necesario anotarse previamente no formulario que xa podemos atopar nas redes sociais do Concello das Pontes. Mais cousas, porque mañá tamén temos na Casa do Peso unha segunda charla dende as 10 da mañá dedicada ao Parkinson xuvenil. Sen pararnos a pensar, sempre asociamos unha enfermidade como Parkinson con persoas de idade avanzada e creemos que este tipo de doenzas que afectan a mobilidade son cousa tan só de maiores. Un mito que mañá vaise desartellar da man da sesión que van protagonizar Gabriel Torres e Luis Manuel Prieto, un aronés e un cariñés diagnosticados desta enfermidade denantes de cumprir os 50 anos e que darán conta do que supón sufrir Parkinson xuvenil. Coa fin de sensibilizar a poboación e romper os estereotipos que a rodean, Gabri e Luisma visitarán a Casa do Peso para dar conta da súa propia experiencia con esta enfermidade e que tamén están a levar por outros concellos grazas ao seu ciclo de charlas Renacer en medio de la lucha e que mañá ás 10 chega ás Pontes. Dende eses primeiros síntomas de rixidez ata a importancia dunha diagnosi temperá ou a comprensión coas persoas que sofren Parkinson serán algúns dos puntos que se van tratar nesta xornada en a que lonxe de buscar compaixón os protagonistas queren ofrecer un espazo seguro para escoitar, solventar dúbidas e fomentar a empatía cos que conviven con este tipo de enfermidades invisibles. A xornada será aberta a todo tipo de público ata completar aforo. E máis cousas, porque sigue aberto o prazo para participar nunha nova edición da Andaina As Pontes Contigo, organizada dende a Asociación de Discapacitados Activos da Xanela. De feito, podémonos anotar a través da web carreirasgalegas.org ou no mesmo local da Xanela, e tamén podemos por ali pasarnos para recoller a nosa camiseta conmemorativa en uns días, os primeiros dorsais. A Asociación de Discapacitados Activos a Xanela segue cos preparativos da cuarta edición da súa andaina Carreiras Solidarias Pontes Contigo, un acontecemento que este ano se vai adiantar ao mes de xullo, concretamente o día 12, en o que o Concello e o Club Olimpo se van volver a implicar activamente. O circuito deste ano conta con 1,8 km, aínda que segundo a proba haberá diferentes distancias adaptadas á idade de cada participante. A cita incluída novamente no calendario da Federación Galega de Atletismo terá a rúa 8 de marzo como escenario e a primeira das probas, a categoría Biberón, arrincará ás 11:25. Xa ás 11:15 está previsto que de comezo a carreira absoluta e xusto despois desta saída arrincará a andaina solidaria. O prezo por participante é de 5 euros para a andaina, 8 euros para os que tomen parte na carreira absoluta, 3 euros para as categorías escolares e de balde para a proba Biberón, fondos que van ter como destino o proxecto As Pontes Contigo. As inscricións poderán tramitarse ata o 10 de xullo na web www.carreirasgalegas.com ou tamén nas dependencias da Xanela. As demais o xa
anotados e anotadas poderán recoller na xanela a súa camiseta conmemorativa e nos vindeiros días tamén se poderá pasar para recoller o correspondente dorsal da proba. Deixamos a xanela, pero falamos agora de outra entidade local como é a Asociación de Estudos Históricos UME, que o vindeiro venres vai desenvolver unha interesante xornada como protagonista a Central Térmica das Pontes e toda a súa historia. A Asociación de Estudos Históricos UME vai organizar para o venres da vindeira semana unha xornada dedicada á Central Térmica das Pontes. Será unha convocatoria que terá a Casa do Peso como escenario e que vai incluir unha proxección e un faladoiro posterior. De feito, a cita arrincará coa proxección do documental Central Térmica das Pontes, Memoria dende as súas entrañas. Unha peza de case unha hora de duración e na que se recolle o proceso de construción da central, os seus anos de traballo e agora as labores que se están a levar a cabo para o seu desmantelamento. Ao remate deste documental, abrirás un faladoiro protagonizado por varios exempregados da eléctrica e que darán conta da súa experiencia persoal. O evento está programado para as 7:30 da tarde con acceso libre ata completar aforo. E a máis do noso importante patrimonio industrial tamén temos que falar do noso patrimonio histórico. E dous estudantes do Instituto Moncho Valcarce decidiron poñer en marcha un museo virtual para recuperar esa riqueza patrimonial histórica que temos na nosa vila. A perfecta unión entre o pasado e a vanguarda digital danse cita da man de Arqueotec, un proxecto nado do talento de dous estudantes de cuarto de secundaria do Instituto IES Moncho Valcarce, deseñado para salvagardar e difundir a riqueza histórica das Pontes. Noela Vigo e Alejandro García son os artífices deste particular museo virtual que recolle o patrimonio arqueolóxico da nosa vila mediante a digitalización de diferentes pezas recreadas en 3 dimensións, como machados neolíticos, o vaso campaniforme da Vila Bella, sarcófagos medievais, círculos líticos ou a diadema de ouro documentada por Santiago de la Iglesia, e que se poden explorar grazas a unhas lentes de realidade virtual ou ben mediante o navegador da plataforma Frame VR. Ademais, este espazo inclúe paneis explicativos, modelos tridimensionais e recursos visuais que permiten ao visitante explorar os contidos dun xeito dinámico, lúdico e entretido, e dende unha perspectiva totalmente novidosa. É que estes dous estudantes detectaron a falla de visibilidade da arqueoloxía e historia da nosa vila e tamén a carenza de valor de conservar este patrimonio. De aí que se animasen a iniciar unha profunda investigación sobre os elementos máis característicos do patrimonio local, empregando a IA e o uso do escaneo en 3 dimensións para xerar copias exactas deses elementos que se acompañan de información moi exhaustiva sobre cada peza e ata de fotografías en 360 graus. O proxecto xa foi seleccionado para competir na First Lego League da Coruña, representou o propio instituto na Feira Científica Galiciencia, celebrada en Ourense, e tamén ocupou un espazo de excepción na primeira Feira Ponte en Ciencia, que o pasado día 1 tivo lugar no patio do Colexio de Santa María. Con Arqueotec, estes dous estudantes non só están a demostrar o potencial das novas tecnoloxías aplicadas á divulgación, senón que tamén ábrese unha ventá interactiva para que veciños e visitantes reconecten co legado cultural pontés a golpe de clic. Achegas a fin do curso escolar e dende a Coordinadora de AMPA Sabrente xa celebran as primeiras festas de fin de curso para os nenos e nenas de todas as etapas educativas de As Pontes. Hoxe mesmo pola tarde estreaban o programa de actividades os rapaces e rapazas da Escola Infantil A Barosa, neste momento son os nenos e nenas de secundaria. Para mañá, no Lago, quedan as festas dedicadas aos alumnos de Educación Infantil e Primaria de Santa María, a Magdalena e a Fraga. A Coordinadora de AMPA Sabrente abriu esta tarde a súa intensa fin de semana de festas de fin de curso. Diferentes convocatorias adaptadas a nenos e nenas de idade de preescolar ata secundaria e que, como é habitual, son sempre o sinal de que o curso escolar está a piques de pecharse. Os encargados de inaugurar este calendario de celebracións foron os nenos e nenas da Barosa coa súa festa en Montecaxado esta tarde. En este momento son os rapaces de secundaria os que no lar están desfrutando dunha programación de música e xogos solo para eles. Xa mañá teremos as actividades para os estudantes de Educación Infantil e Primaria da Fraga, Santa María e a Madalena, e cunha serie de propostas nas que novamente o Lago vai ser o protagonista. Así as cousas, os alumnos de Santa María e da Fraga de Primaria Infantil van ser os encargados de inaugurar a xornada entre as 11:30 e 1:30 da tarde. Xa a tarde, dende as 4, será quenda dos nenos e nenas de Infantil e primeiro de Primaria da Madalena, e dende as 6:15 tocaralles o turno os estudantes de segundo a quinto de Primaria tamén da Madalena. En canto a programación, será igual para todos, con hinchables, postos de tatuaxes, pintacaras, unha zona para cantar e bailar e ata unha festa da escuma para pechar cada unha das quendas. Iso sí, lembrar que para participar é necesario inscribirse previamente, polo que non poderán acudir nenos e nenas que non fixesen entrega do formulario de participación. E non só teremos actividades no Lago, tamén na Fraga de Dona Rita, porque celebra a 4ª edición da Romaría das Merendas e da man dun amplo programa de iniciativas. Exposicións, moita música, baile, por suposto boa compañía, integrarán o programa da xornada.
Por cuarto ano consecutivo, o colectivo de gaiteiros ponteses xunto coa Concellería de Cultura van reeditar a súa Romaría das Merendas. Será mañá, dende o mediodía, e cun escenario tan incomparable como a Fraga de Dona Rita. Unha homenaxe ás romarías de mediados do século pasado, con música tradicional e as típicas reunións de amigos e familias sobre unha mantiña e ao redor de petiscos tradicionais, que de seguro volverá a ser todo un éxito da afluencia. A festa botará a andar a 1 da tarde cunha exposición de vehículos antigos e unha sesión vermú coas actuacións de Nocómbaro, a Escola de Música Tradicional e a formación A Troula do Ortegal. Ás 3 dará comezo un xantar popular no que cada grupo de amigos ou familiares poderán achegarse coa súa merenda, xa que non se permitirán nin peches nin se instalarán postos ambulantes de comida ou bebida. E como sobremesa, ás 4 teremos xogos populares, ás 4:30 un obradoiro de baile tradicional e tamén este ano o colectivo Puntadas con Agarimo vaise desplazar ata a Fraga para celebrar en plena Romaría a súa última quedada desta tempada. Será de 4 a 7 da tarde e con participación libre. O programa da xornada vaise completar co concurso de bailes agarraos, que arrancará ás 6 da tarde, e a foliada estelar, cos grupos Aquí e Alá, Trío Prata, os Charanjaitos, as Ferriñas, os da Cochera, Gamelas e Anduriñas e os Westernisam. Como xa é habitual de edicións previas, unha vez rematen estas actuacións, abrirás unha foliada libre na que calquera persoa poderá marcarse unha peza. E para os xareiros do fútbol, segunda semana consecutiva de torneos nos campos do Poado das Veigas do Clube Deportivo As Pontes, e neste caso demanda unha nova edición das Pontes Cup. O Clube Deportivo As Pontes volverá a abrir as portas das súas instalacións esta fin de semana da man da cuarta edición das Pontes Cup, un trofeo que se disputa nas categorías masculinas infantil e cadete e que vai reunir entre mañá e o domingo nas Pontes a un total de 24 equipos de outros tantos clubes da contorna. Ademais dos anfitrións, polas instalacións pontesas pasarán o Racing Vilalbés, o Galicia de Caranza, o Victoria, o Lugo, o Ural, o Betanzos ou o Polvorín, entre outros. Con respecto ao calendario, mañá disputarase a competición infantil cos encontros de grupos dende as 9:30 da mañá e cun total de 12 equipos de 12 clubes. Ás 2:10 haberá un alto na competición para o xantar, reanudándose ás 3:30. En canto ás finais, ás 7:20 disputarase o encontro polo terceiro e cuarto posto e a final está programada para as 8:10 coa entrega de premios dende as 9 da noite. E para o domingo teremos a competición cadete cunha dúcia de equipos de 11 clubes que darán comezo á fase de grupos tamén dende as 9:30 da mañá, con descanso ao mediodía para o xantar. Dende as 3:30 o balón volverá a rodar no poboado e tamén con final de consolación ás 7:20 e gran final ouro dende as 8. A entrega de trofeos tamén está prevista para as 9 da noite. Pois tempo xa de despedirnos, a actualidade municipal non dá para máis, pero iso si volvemos ao vindeiro luns, como sempre, dende as 9:30 aquí en As Pontes hoxe. Graciñas por acompañarnos unha xornada máis e teñan moi boa fin de semana.